Dende o Departamento de Cultura Noyés remitiuselle unha carta ao presidente da Fundación Romero Blanco Monroy para que convocara unha reunión urxente da entidade e así poder tratar este tema no padroado. O obxectivo da solicitude non é outro que poder facer uso do baixo do inmoble da Casa de Cultura, que linda co cemiterio de Santa María Nova, para poder expoñer alí as laudas gremiais. Moitas das cales seguen a estar amontoadas á intemperie nos arredores do templo. De obter a correspondente autorización para poder facer uso do espazo, Cultura Noia encargaríase da redacción dun proxecto para poder acoller as laudas e iniciaría tamén unha rolda de contactos con outras administracións na procura dos fondos necesarios para poder acometer a actuación. Na propia reunión, tratar o tema da situación actual da vivienda para saber se nós no baixo podemos xa realizar o proxecto de Museo de Laudas de Gremiais, que é moi, moi ambicioso, que entendemos que ten que xuntarse o Goberno do Estado a través dun 1% de cultura que ten nos seus orzamentos, Xunta de Galicia, Diputación e posiblemente Concello, e ter posiblemente o mellor Museo de Laudas Gremiais do mundo. O sea, non é que o departamento este parado, sino que é donde hai para facelo, non está claro si se pode facer. Entón, aínda non iniciamos eso.